Imos determinar a acidez dun vinagre. Un vinagre é ácido porque contén ácido acético, resultado da oxidación do alcohol que tiña o viño ou a sidra da cal obtemos o vinagre. A técnica mediante a cal vamos a determinar a acidez dun vinagre vai ser unha valoración ácido-base. Para facer a valoración ácido-base, imos utilizar como axente valorante o hidróxido sódico. Temos hidróxido sódico 0,1 molar, que temos que incorporar e botar a bureta coa axuda dun funil de líquidos. Temos que comprobar que a chave da bureta está pechada. Botamos o hidróxido sódico. Hasta encher a bureta. Posteriormente teremos que axustar o nivel do líquido. Imos utilizar un vinagre comercial. Collemos un mililitro deste vinagre coa axuda dunha pipeta. Botámolo nun matraz Erlenmeyer. Engadimos 100 ml de auga destilada e dúas pingas de fenoftaleína. A fenoftaleína é un indicador ácido-base que é incoloro en medio ácido. Inicialmente temos unha disolución incolora porque temos o ácido do vinagre, o ácido acético. Podemos comenzar a valoración engadindo pinga a pinga con moito cuidado. Imos engadindo pouco a pouco, removendo ao mesmo tempo. O papel que temos por debaixo, o papel branco, axúdanos de contraste para ver se se forma cor durante a nosa valoración. Vemos como onde caen as pingas, onde cae o hidróxido sódico, colle localmente unha cor rosácea, pero ao homoxenizar manténse incoloro porque temos un exceso de ácido acético na nosa mostra e mentres teñamos un medio ácido a disolución vai ser incolora. Conforme nos aproximamos ao punto de equivalencia desta valoración, a cor rosácea faise máis persistente. Iso indica que cada vez queda menos ácido acético que reaccionou co hidróxido sódico e chega un momento en que esa coloración rosácea faise persistente. O color correcto é cando a mínima coloración rosácea que sea persistente. Casi imperceptible, pero vese como hai algo de coloración, non? Indicativo de que xa non temos ácido e chegamos ao punto de equivalencia. Se nos pasamos, a coloración sería moito máis rosácea, será moito máis intensa. Unha vez chegados ao punto de equivalencia, temos que comprobar cantos mililitros de hidróxido sódico usamos nesta valoración. Neste caso, gastamos 10 ml de hidróxido sódico que teremos que utilizar para facer os cálculos. 10 ml son 0,01 litros. Entón, o número de moles de hidróxido sódico que utilizamos é a molar.